Benvidas e benvidos ao Museo a Porta Pechada. Hoxe práceme compartir con vos a miña grande admiración pola obra dun artista catalán que descubriredes hoxe tiña un vínculo especial coa nosa cidade e cos seus arredores. Refírome a Eliseo Meifrén i Roy, que naceu en Barcelona no ano 1859. Curiosamente, o día de Noiteboa. Veredes, pasoulle algo similar ao noso ben querido Castelao. Os pais animárono a que fixera a carreira de medicina, pero pronto empezou a destacar máis polos debuxos e caricaturas que facía que por unha verdadeira vocación como médico. Así que cambiou o que sería medicina polas artes, ingresou na Academia de Belas Artes de Barcelona e pronto empezou a destacar como un grande paisaxista. Con só 19 anos, marchou a París, empezou a impregnarse de todo o que eran as novas correntes da paisaxe, sobre todo de corte impresionista. Pero bueno, centrémonos un pouquiño no que temos aquí de Eliseo Meifrén no museo e podo vos contar que temos o luxo, o privilexio de ter varias obras expostas deste artista catalán que, como veredes, veus a Pontevedra en máis dunha ocasión, sobre todo unido á amistade que o vinculaba co artista pontevedrés Carlos Sobrino. A obra na que me quero centrar en primeira instancia é a que teño nas miñas costas. Voume apartar un pouquiño para que a podades gozar en todo o seu esplendor. Vedes que se trata dunha mariña, unha paisaxe do mar que el titulou Epílogo. Un título moi suxerinte porque, como vedes nela, o elemento que máis, digamos, destaca xunto coa propia paisaxe é este barco varado, o que sería o seu esqueleto, non? Podemos imaginarnos o que foi a súa trayectoria, pois navegando por mares diversos, acumulando experiencias, enfrentándose a tempestades, para finalmente repousar en calma, en soidade, nesta praia que non é máis que unha sinfonía de tons verdes, azuis e grises. De alguna maneira, cando Eliseo Meifrén pinta esta obra no ano 1888, está todavía facendo un tipo de paisaxe na que o tema en si mesmo é un pretexto, porque o que busca é afrontar un pouquiño no sentimento, na emoción. Eu penso que a todos e a todas se nos invita, de alguna maneira, a reflexionar sobre o paso do tempo, sobre a fugacidade da vida e incluso sobre ese enfrontamento entre a natureza e o ser humano e como a natureza acaba impoñéndose á obra do propio ser humano. É unha obra que pinta, como vos dicía, na década dos 80, cara a finais, e finalmente pois presenta na Exposición Nacional do ano 1890. Nesta exposición vai recibir unha terceira medalla precisamente por esta obra. E penso que é un bo exemplo do que estaba a facer neste intre que lle vai a, xa naquel momento, repercutir en un éxito máis que recoñecido. Sen embargo, a súa trayectoria como paisaxista vai ir evolucionando, como vos anunciaba, cara a outros derroteiros, cara o que vai a ser o impresionismo. De feito, pois na historia da arte pasa a ser como un dos introductores do impresionismo en Cataluña e un dos primeiros impresionistas a nivel nacional. Cando chega a Pontevedra, alá polo ano 1904, como vos dicía, da man de Carlos Sobrino, vai a quedar impactado pola nosa paisaxe, sobre todo aquela que ten que ver coa auga, que vai a ser xunto coa luz un dos seus elementos fundamentais á hora da representación na pintura. Os brillos, os reflexos da auga en diferentes situacións, nos muíños, en lagoas, na ría, no propio río Lérez, que citan máis dunha ocasión, van a quedar reflectidos en debuxos, augadas e lenzos. E aquí no museo, aparte diste, temos outros máis pequenos nos que poderemos ver un pouquiño ese paso máis, ese camiñar. Namorado, como vos contaba, da nosa paisaxe, vai realizar escenas tan fermosas como estas que vedes aquí expostas ao meu carón. As lavandeiras do río Gafos ou tamén as casiñas de Combarro van a quedar reflectidas neses pequenos óleos ou augadas ou debuxos, como vos comentaba, que despois vai vender con éxito por toda España, incluso máis alá, pois vai tamén a colleitar éxitos en Argentina, en Chile e incluso en Estados Unidos. As lavandeiras do río Gafos están aquí representadas dunha maneira moi realista, pero xa cunha pincelada, como vos contaba, máis fluida, máis solta, e tamén cunha paleta de cores moito máis variada e viva.
Fixádevos que con esa maneira de interpretar a realidade case podemos imaginar ou sentir o que sería o son desas augas cantareiras, o faladoiro desas mulleres que están aí entregadas ao seu traballo, ou mesmo imaginar o arrecendo da roupa lavada e posta ao clareo. Unha imaxe fermosa e costumista, pero que, de novo, o punto central ou aquelo no que ele enfoca toda a súa mestría é, sobre todo, no reflexo desas augas cristalinas. Pontevedra, como vos dicía, vai a ser un elemento fundamental na súa producción, ata o punto que no ano 1906 volve a presentarse unha exposición nacional cunha obra que titula Oracións, en a que realmente o que representa é o reflexo da Basílica de Santa María e do barrio da Moureira nas augas cristalinas do Lérez. E con esta obra vai conseguir a primeira medalla. É unha mágoa non poder gozar desa obra tamén aquí no museo, pero sí que está ao público no Museo de Belas Artes de Sevilla. Bueno, xa para rematar a miña exposición, gustaríame volver á obra de Epílogo. Epílogo é unha obra que, aínda que non vos dixen, é fundamental destacar que temos o privilexio de tela no museo grazas a que é un depósito do Museo Nacional del Prado, como moitas outras obras que temos aquí en depósito no Museo de Pontevedra, e que reforza ese vínculo tan grande que existe entre ambas as dúas institucións dende prácticamente a fundación do noso querido museo. É un depósito que ingresa no ano 1978 e que, dende logo, estades invitados e invitadas a gozar calquera destes días que paseedes e visitedes o museo en Pontevedra. Quería rematar cunhas palabras que lle dedicou a Eliseo Meifrén un colega, un compañeiro tamén de aventuras como artista e paisaxista, pero que tamén foi crítico de arte. E a propósito da exposición de 1890, pois escribe estas verbas que eu creo que reflicten moi ben o que era o sentir de Eliseo Meifrén nese momento concreto da súa produción. A auga é o elemento predilecto de Meifrén, pero sobre todo prefire o océano. Co ruído incesante e monótono das ondas e co seu horizonte sempre ao lonxe e sempre plano. O infinito atrae, e Meifrén ten razón ao sentir a curiosidade do inmenso e do insondable. Ademais, o aire salino é tan puro que é igualmente san para o corpo e para a alma. Preto do mar, o pulmón aspira o aire saturado de iodo e a alma descansa e repousa.